cousas, da poética do corpo, da poética do encontro, da poética... Da poética do encontro, eso quería falar eu, sabes? Porque para que haxe encontro entre dúas persoas, unha teñe que deixar espacio a outra. Como a tua parella, non? Por exemplo, a tua parella, pois... Que non se poñan diante túa. Que non te interrumpan cando fal. Que non falan de todo unha liorta. Unha pelexa. Unha discusión.